Eu o que vou dicir, bueno, vale, pois non sei imposible que me acordase, a memoria é desastrosa. É un pequeno recorrido por os 3 LPs que se acaban de gravar. Entón vou nombrando máis ben as peces que realmente vamos a interpretar. Empezando polo romance de Ribeira. Peza na que se condensa a historia do grupo, pois permanece no noso repertorio dende a súa orixe no ano 1978. Va interpretada con zanfonas en sol, pitos en re, requintas en sol e cromorno e percusión. Sigue tonadinha de bergantinos. É unha peza popular arranxada por Roselio de Leonardo Bozo, en a que destaca o emprego do organismo, instrumento medieval construído no Oviedo Escola despois dun rigoroso traballo de investigación, tomando como modelo a representación en pedra que dele existe no pórtico da Gloria da Catedral de Santiago. Muñeira de Colla, composta por Carlos Xusto, un home que reside. É unha peza de gran importancia para o grupo, pois a súa incorporación ao repertorio permitiu enriquecer seriamente o noso traballo e así, sin renunciar ás nosas características, darle un novo aire ao noso estilo de facer música. Destaca o xogo das gaitas en do, o acordeón e diferentes instrumentos de percusión, entre eles por a súa curiosidade e xarrasco. Muller do Morrazo. Facendo un recorrido por diferentes tonalidades, esta peza vai interpretada na primeira parte polo grupo Didacta e na segunda pola banda de gaitas Xarabado, coa que inicia a súa actuación no concerto, que despois vos explicaremos as pezas que vai interpretar. Con todos vostedes, Romance de Ribeira.